Os portos galegos de titularidade autonómica teñen estes días unha nova oportunidade para promocionar a súa oferta. Baixo o paraugas de Portos de Galicia están a participar no Salón Náutico Internacional de París. Presencia xa consolidada da nosa oferta, con novos contidos, con novas propostas e, sin dúbida, baixo ese paraguas que para Portos de Galicia da Consellería do Mar supón o stand que Cultura e Turismo da Xunta puxo en marcha aquí en París. Estamos falando tamén de novas posibilidades de negocio con empresas que se achegan en demanda de información sobre a realidade náutica galega, tamén de contactos con outras comunidades autónomas e con asociacións de outros países. Segundo Durán, o 2018 foi un ano destacado polo pulo internacional que se lle deu á náutica galega. Por iso xa pensan no 2019 como un período de expansión no aspecto promocional para seguir captando o usuario exixente que escolle os portos galegos como destino. É un perfil de usuario da náutica moi coñecedor da mesma, é un consumidor de náutica moi exixente, sabe moi ben o que quere, son persoas que planifican a veces con anos de antelación as súas estadías, as súas travesías, as súas rutas marítimas e lle interesa moitísimo non só a realidade da náutica dos portos deportivos galegos, sino tamén os recursos turísticos que hai nas súas contornas. E que a náutica colle cada vez máis peso como motor da economía galega, máis aínda pola boa imaxe que teñen da oferta autonómica os países da nosa contorna. Como valoran cuestións que teñen que ver coa planificación estratégica que fai Galicia, que teñen que ver ca beleza dos diseños dos portos deportivos, que teñen que ver cos servicios que se prestan ou tamén con esos distintivos de calidade que ostentan as nosas instalacións. A náutica galega ten xa por propio dereito un lugar destacado, punteiro nesta parte de Europa como un destino de calidad e como un destino certamente destacado. O presidente de Portos de Galicia tamén destacou a importancia da náutica como sector creador de emprego, tanto directo como indirecto, favorecendo, por exemplo, a actividade económica no mundo do mar e da pesca.